A Casa da Cultura de Lousame acolleu a celebración do tradicional Festival de Nadal de Amicos, un evento cargado de emoción, música e diversión, no que a solidariedade e a historia da entidade foron as grandes protagonistas. O festival arrancou cunha emotiva presentación do calendario benéfico de Amicos, que neste 2026 fai un percorrido polos momentos máis destacados da súa longa historia. A iniciativa, que contou co apoio de numerosas empresas e entidades, serviu para recoller fondos a favor da asociación. Estamos aquí no Concello de Lousame para facer a presentación do noso calendario, a máis o noso festival de Nadal. Este ano é un ano moi especial porque celebramos o 25 aniversario do noso centro de Amicos. Vimos aquí a presentar todos aquel e queremos darlle gracias tamén ao Concello de Lousame. Son un ano con unhas vivencias moi importantes. Durante 25 anos temos moitas experiencias, moitas lembranzas, sobre todo moitísima inclusión para todos os nosos rapaces. Esperemos que o pasen ben, que sea un festival moi bonito, que o pasen estupendamente aquelado e que todos se animen a comprar o noso calendario, que tamén ten unhas fotos moi bonitas e moi preciosas de unha recopilación destes 25 anos do nosa asociación. As actuacións no escenario non defraudaron. Os Nadadores de Babilón, un grupo con mobilidade reducida, emocionaron ao público cun baile creativo. Tamén participaron as Voces do Nadal, que interpretaron panxoliñas compostas polos propios membros, facendo referencia á súa historia en Amicos. Na miña persona, en nombre de todos os meus compañeiros e equipo, quero daros a miña máis sincera noraboa pola gran labor social que estades a facer, e para nós é un auténtico placer recibirvos aquí na nosa Casa da Cultura este ano. Sempre que o necesitedes, o Concello de Lousame vai a estar con vos para colaborar en todo o posible e unha vez máis darvos a noraboa. O evento continuou co grupo de baile urbano Ropopompom e a obra teatral O Portal de Comoxo, do Club de Teatro. Para pechar a xornada, houve un divertido lotobingo e, finalmente, todos os asistentes subiron ao escenario para cantar e bailar a panxoliña Mi Burrito Sabanero. Unha xornada chea de música, alegría e solidariedade que reforzan os lazos entre as persoas que forman parte da familia de Amicos.